señoras e señores, son as 6:25 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, vou vos querer igual, vale? @Voltas co Prato, aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que aparentemente son maravillosas. Aparentemente, despois haberá que velo. Ímolos chamar, que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para ele. Que tal? Moi ben, aparentemente moi ben. Aparentemente estás ben, non? Sí. Sí? Sí. A vida ben? Todo, sí. Levo Maravillosa. moito tempo sin ver a Estefanía Colmeiro. Sí. Sí. Como Que estás? tal? Como estás ti? Eu estou ben. Ben. E ti que tal sin min? Bueno, a ver, quero dicir... Huérfano. Sí, ás veces síntome un pouco orfo, pero é unha cousa que vas superando, sabes? Sí, cada día... Unha negativa tras outra ao final a fasta e dir, bueno, pues, xa vai nada. Bueno, imagino que tedes ganas de cociñar, non? Eso sempre. Para iso sodes cociñeiros. Pois, señoras e señores, atención á super receita que nos trae Santiago da Coruña. Hola, boas tardes. Chámame Santiago e vivo en Coruña e a miña adolescencia transcurrió en Uruguai. En recordo daquelas terras, gustaríame propoñer para cociñar hoxe milanesa napolitana, un plato moi versátil e exquisito na forma que se faga. Un filete de carne de terneira e impregnámolo en ovo e pan rallado, como habitualmente se fai para unha milanesa. Despois temos o queixo a man e metemos o queixo no medio en cantidad moderada, cosémolo con palillos e iso así vai directamente a sartén ou ao forno. Plato fácil e ao alcance de calquera aficionado como un servidor de ustedes. De postre, que é mellor que uns alfajores con aquel dulce de leite cremoso e sabroso. Gracias. Hai un aplauso para Santiago da Coruña, que viviu a súa infancia, a súa adolescencia no Uruguai. Polo tanto, hoxe imos facer un destes programas que nos gusta moito, que é de tender pontes, eses programas que nos conecta co outro lado do Atlántico, con moita xente que aínda está lá, porque hai 40.000 galegos aínda no Uruguai, 40.000 aínda. Xa sabedes que na Argentina tamén hai moita xente, bueno, por aí adiante, en Venezuela. Entón, hoxe imos facer comida do Uruguai. Xulio Mato. Milanesa do Uruguai. Napolitana. Napolitana. Milanesa napolitana. Pero a maiores, do que nos di Santiago, eu voulle poñer por riba, como que son as poucas que coñezo eu. Sí. Eu nunca comín alá. Eu probina aquí, feita por xente de alá. E leva por riba tomate caseiro, unha salsa de tomate caseira, un poquinho de xamón, un poquinho de queixo, vai todo fundidiño no forno. Unha cousa, o Uruguai, igual que a Argentina, son moi famosos pola súa carne, os seus asados, non? E ti hoxe vas intentar... Fritila. Bueno, No, pero a milanesa é moi famosa. É moi famosa, En Uruguai, moi famosa. de feito, Súper. é un dos platos máis tradicionais. super famosa. Bueno, pois a ver como lle sae a Xulio Mato e non sei, Estefanía Colmeiro, que prato do Uruguai vas facer? Eu, como decía Santiago, vou facer a parte 12, os alfajores. Ai, que temos o menú completo de Santiago, que bonito, que guai. Sí, sí. Alfajores, que é Que como unha guai lambetada, Uruguai. non? Efectivamente. Ven sendo dúas galletiñas con un recheo e despois pode ter varios acabados. Moi ben, pois, señoras e señores, cociñamos cociña do Uruguai, pero tamén moi galega. No Voltas co Prato marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, imos alá. O sea, alfajores. Alfajores. Alfajores do Uruguai. Como se fai iso? Pois son dúas galletiñas con un recheo. Oh, que rico. E o que che decía, despois rematamos co acabado que máis nos guste. Vale. Doce de leite, chocolate, coco, azúcar moído... O que ti queiras, O podes que ti botar. queiras, efectivamente. Pero, que lles pasou aos do Uruguai pola cabeza para facer esta maravilla? Pois ali hai moita inmigración e temos que decir que este é o doce máis típico de Uruguai e da Argentina. Mima. Habendo, non sei cantas variedades, pero unha burrada de variedades de alfajores. Bueno, ti sabes que máis ou menos no Uruguai hai máis ou menos a mesma población que en Galicia. Bueno, esa rapaza que estamos vendo aí, atención, en directo, está con nós, no plató, ven da Argentina, chegou da Argentina para quedar a vivir aquí e dixo que quería vir a ver o A Voltas co Prato porque lle encanta o programa. Así que un aplauso para ela, por favor. O sea, pareceme unha maravilla. Despois, eu creo que lle vamos deixar probar e despois falaremos tamén con ela, porque que auténtica pasada que veña da Argentina, Que veña da Argentina a probar os alfajores que vou facer por primeira vez. Bueno, vas a intentar que che A salen ver, ben. para a masa, sí, eso sempre. Para a masa, usei 150 gramos de fariña de milla
70 gramos de fariña de trigo, Sí. de azúcar 75 gramos, unha pizca de Está o vendo sal. aí a xente da casa, vale? Podedelo anotar se queredes, e se non xa sabedes que como sempre vai estar nas redes sociais, pero aí tedelo por si tedes libreta. Vale? Se tedes dúbidas, tamén podes chamar, 664-483-419, o teléfono do Voltas co Prato, chamádesnos e comentades como facedes vos. Si fan os alfajores, que ao mellor non os fan, pero ao mellor sí. A mellor Así sí. que comentádesnos o que facedes vos, se facedes algunha receita do Uruguai ou se facedes milanesa simplemente, 664-483-419, e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutro, no a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Flipo con isto porque a min xa sabes que me encantan os doces. Eres moi larpeiro. Son moi larpeiro, eu sí, e teño moita curiosidade por probalo, Sí, moitísima curiosidade. Entón, mestúralo todo. Que guai. Pois mira, a fariña, o azucre, o lévedo, o sal, engadinlle tamén 2 xemas de ovo Sí. e 100 gramos de manteiga. A manteiga, o que decimos sempre, que este a temperatura ambiente, para que así se poida manipular mellor. Ahora, é unha masa moi sinxela, simplemente é mesturar hasta que quede unha masa compacta. A min dame a impresión, varme Sí. dicir ti, non é o mesmo, pero xa o sei. A ver. Pero dame a impresión de que vai quedar unha textura así como das famosas cookies, non? Sí, é moi parecida. Un pouco ese estilo. E sabes por que che dá esa impresión? Pola manteiga. Pola manteiga, efectivamente. E por eso mesmo, ao ser masas que levan moita manteiga, necesitan un repouso no frigorífico. Porque senón, despois, a hora de querer estirar e cortar, darlle o que é a forma, non estaría o suficientemente fácil, digamos, de manipular. Claro. Entón necesita ese repouso. Canto Porque tempo vai precisar de maxia televisiva? desa que ti fas, pois un par de horiñas. Un par de horiñas, no frigo de maxia. Bueno, pois deixámola aquí amasando, que ven moi ben para estar en forma. Eso Amasar sempre. manteiga é maravilloso para estar en forma. E marchamos con Xulio Mato. Imos alá. Bueno. Mira, ti non sabes, Xulio, pero eu sí que sei destas cousas. A ti sacante do perreo e Mira, non te... este é Jaime Ross, que é un dos intérpretes máis famosos do Uruguai. Pois sí que sabes. É un home, sí, é un home que cando fixo esta canción convertiuse nun himno nacional do fútbol ali no Uruguai. Ti sabes cal é a de La mano de Dios? De Argentina, que a cantan todos os argentinos, a del el Potro Rodrigo, creo que é. É que non son de fútbol, cañeta. Bueno, xa o sei, pero bueno, esta canción no Uruguai é o máximo. Sí, Sí. Sábela. Jaime Ross, en serio. Ti sábela, digo. Non a sei, pero sei quen é. Ah, vale. Sei quen é, Jaime Ross, acórdate do que che digo. Jaime Ross. Vale, Jaime Ross, quédame con Jaime Ross. Cando xoga a selección uruguaya ali no Estadio Centenario. Sí. Eres... Son unha biblioteca de Eres unha fútbol, en biblioteca serio. de fútbol, é Son unha unha pasada, biblioteca de fútbol, é certo, é certo. Sí, Eu sí. creo que o mellor nos partidos de fútbol da selección de Uruguai mandanlle milanesas como a que faz. Sí, o alfajores, se perden. O alfajores. Se perden alfajores. Bueno, o alfajor leva moito azúcar para reconstituirse, non? Despois de xogar. Bueno, Veña, pode ser, non contame. sei. Mira, primeiro, antes de dicirche como se fai unha boa milanesa, vouche dicir como se fai unha boa salsa de tomate especiadita, porque vou facer especiadita, vale? Porque Mira, vai aquí ser teño especial. allo, cebola, especiada. Especiada, entendinche especial, vale. Especiadita. Mira, Vale. leva cebola, un poquinho de zanahoria e allo, vale? 2 dentes de allo, media zanahoria e unha media cebola. Si, pero aí botaches algo máis ou non? Sale pementa, Ah, non? vale, sale pementa, que a mí sale parecía me pementa, levaba vale. así. E agora aquí vamos a ir botando. Mira, se me vas remexendo ti... Sí, home, eu voulle non te preocupes. Vou Xa botando os tomates. estou aquí pa Leva traballar. media docena de tomates pa media cebola, media cenoria e 2 dentes de allo, vale? Porque é unha salsa de tomate. Vale. Ten que levar máis. Entón, esta salsa vai ir ca milanesa, pero vai ser unha salsa que Eso é. acompañe ou como... No, esta vai ir... Mira, vouche explicar como vai a milanesa napolitana que vin eu, vale? Sí. Vamos fretir a carne, como ben dixo o noso convidado, rechea de queixo. Ajá. Con esa carne que tes Este aí. filete, este xa o teño golpeado, ves? Este está golpeado. Vale. Como É chegamos a importante este golpeo? golpear a carne para a milanesa. Golpear unha para romper as fibras. Vale. E outra porque así ampliamos un pouco a superficie. Ah, vale, parece máis grande. No, o aplanala, o sea, é a mesma cantidad, entón, mira, temos dúas partes no mazo, unha picada e outra plana. Entón, damos primeiro ca picada. Tampouco lle des moito que desfás. No, nada de faz, Mira, queda máis tenra porque estamos rompendo toda a fibra. Sí. Mira, esta ahora vamos a poñer dentro o queixo. Vamos a pasar por fariña, ovo e pan relado. Isto vai estar boísimo. Isto é... Isto vai estar...
Para o que lle Despois gusta, vamos a poñer ao para o forno. que lle gusta tenreira unha pasada. Ca túa salsa de tomate que estamos facendo, Moi ben. que estás facendo aí moi ben, remexendo. Vamos, non fai falta camareres tampouco, xa está. Así. Vamos, vai levar isto, vai levar un poquinho de xamón e vai levar un poquinho de mozzarella fresca. Entón, se vai gratinar todo, vai fundir todo. E despois gardoche unha sorpresa para o final, porque vamos a convertir a milanesa que vamos a facer nunha milanesa a cabalo, que despois nos lo vai explicar o convidado, vale? Bueno, pois creo que chegou o momento de que veña. Vale. Para que nos conte como son as súas receitas do Uruguai, no que pasou a súa adolescencia. Que veña, por favor, Santiago da Coruña. Un aplauso para él. Boas tardes. Un placer e un honor. Benvido, Santiago, benvido. Encantadísimo. Bueno, a ver, Santiago que é unha voz autorizada porque Santiago estuvo no Uruguai. Cantos anos estuveches? Tuve 13 anos. 13. Bueno, chega ya. Bueno, a miña adolescencia e xuventud. Sí, sabes que ali, falando de fútbol, que estaba falando antes de fútbol, ali moitos dos xogadores da selección uruguaya, aínda hoxe en día, pero hai uns anos, hai 10, 15 anos máis, eran parentes de galegos, descendentes de galegos. Nicolodeiro, Torreira, había uns cantos, Sí, Vamos a ver, ali aquelo é máis populoso que a ONU. A selección, non? Eu, cando cheguei aquí no ano 73, asombreime do pouco galego que se falaba, vindo eu de un ambiente que non era galego de nacimiento, pero falaba máis galego en Montevideo que aquí, en aquel tiempo. ¿Ves? Pois temos que aprender. Traballaba nunha empresa de gallegos, rodeada de gallegos por todos lados, pero gallegos, italianos, rusos, checos, Que pasada. chino, japonés, de todo. Pois vamos ver como están os alfagores que está facendo Estefanía, a ver se che parece que vai ben. Vamos Pois, ali. Vamos ali. Vamos ali. Veña, arrimámonos a Estefanía. A ver, Estefanía, agora sí que teste que cuadrar, non? Teste que cuadrar un pouquiño. É un bocado delicioso, pero tan delicioso como fácil de preparar. Bueno! É difícil equivocarse a que salga mal, así que... Santiago, boa tarde. Vouche decir un segredo. É a miña primeira vez facendo alfajores. Pero Pero vamos, estou nos facendo con moito cariño. pois iso é o primeiro que hai que poñer a todas as labores que se fan. A masa fixena a base de fariña de milla, fariña de trigo, ovo, azucre e logo do repouso teño esta masa que, é un pouco quebradiza pola manteiga que leva, pero podemos estirar en bolos pequenos para así que sexa un pouco máis doado. E xa coa axuda deste ariño, que nos valdría na casa con calquer, mesmamente un vaso, Con vaso pequeniño, non? vamos dando o que é a forma. Pois iso. Este grosor que vemos aquí, que non pase así do medio centímetro, para que non quede moi gordo. Vai ben así, porque así, eso ten que retener un pouco de humedad cando se cocine, o acabar de cocinar Que non ten que quede quedar seco. con humedad, porque si trisca, perde a gracia ao alfajor. Claro. Entonces eso, a mí me gusta o dulce de leite, pero pode levar chocolate tamén. Pois ela, mira, ten por aí chocolate, así que ao mellor Sí. creo que ten tamén reladura de coco. A reladura de... O que con a ralladura de coco despois por fora. O recheo, pois ten que conjugar coa galleta. Claro. Entonces, porque se o recheo é crema e a galleta está crocante, pois destrúyese. Entonces, Claro. Ten a súa historia tamén, Iba a ten a súa decir, historia. ten que ser un bocado que a galleta ao final se integre co recheo, que Exactamente. rompa, non? Vale, pero non pode triscar, vale, Que non pode, efectivamente. Moi ben. Pero no forno, por eso lle temos que dar pouco tempo, realmente, uns 10 minutiños. pero si ese casi se come crudo. Si lle deixas a Santiago, comes crudos. Pois, Bueno, pois eso está parece que de perfecto. primeiras gustache, non, a idea de Me Fanny? encanta, perfecto. Pois vamos ver a de Xulio Mato. E ti, Fanny, cando queres ir ao forno, avísesme, vale? Vale, Veña, un vamos con momentiño. Xulio Hola, Mato. Santiago. Encantado. Moi boas, A ver, benvido. arrímate de diante, Santiago. Pois mira, non lle teñas isto, medo. ca túa idea inicial, a primeira de todas, que a milanesa, xa machaquei un poquinho a carne, espaldeina un pouquiño, e metinlle dentro queixo do país, non queixo Perfecto. curado. Queixo do país, porque despois ainda llevo poñer outro queixo por encima. Perfecto, E agora teño aquí fariña, ovo e pan relado. perfecto. Que Un rebozado tradicional, rebozado non, tradicional Xulio? de todo. Sí, totalmente. Vai correcto, no Entonces, camiño correcto. Sí, bueno, pues É delicioso, a claro. ver se na liamos despois, porque eu tamén é a primeira vez que fago esta milanesa. Pois esa milanesa tampouco ten secreto, é moi difícil que salga mal. Sí, bueno, eu estou Eso, poñendo cariño tamén, Despois, se se quere reforzar coa milanesa feita, prepárase 2 ou 3 huevos fritos aparte, Eso é, e como se chama? métese encima, eso se chama unha milanesa a cabalo. Pois a cabalo Bueno. vamos facer, que teño aquí os huevos. Vas facer a milanesa a cabalo, Xulio? Eso Vamos facer a cabalo. é o bocado, dice, para un home,
Que pasada. Mira, piño aquí que se teño... aprecia. A mí o que me sorprende, Xulio, é que Santiago sabe do que falo. Se non veo aquí Sí, dicindo... no. Non foi, Mira, non veo ves? aquí... Ah, vale. Aquí teño O queixinho por dentro. un bo trozo de queixo do país. Correcto, Metí un bo... correcto. Fíxese que un trozo non moi A exagerado, ou exagerei miseria un non pouco, conduce vale? a nada, Hai que ser generoso. No, sabes por qué? Hai que ser generoso. Sabes por qué? Porque ti falas dun queixo semicurado, e o queixo semicurado ti ben sabes que ten un sabor máis invasivo. O queixo país é máis suaviño. Pois, Entón vai vamos a perfecto. poñer país que así tamén facemos. Viaxei, vim pa aquí, vai haber 50 anos, eu viaxei bastante por todo o Uruguai, que non é moi grande, pero hai moito que viaxar, Sí. hai moito para conocer. E daquela non había congelado, era todo, Claro, había que comer o que había. todo natural. Claro. Entonces, chegabas as cidades son pequenas, Sí. chegabas a un pueblo a ir a comer, e o primeiro sitio que veías, milanesa, pois Aí paramos. Pero milanesa, tomate, lechuga, todo recién traído da Collido, horta, porque claro. sitio Hombre, qué pequeno... rico. Claro. Pois, Todo Santiago, vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chámote para probar, vale? Un placer, Veña, un encantado. aplauso para Santiago, que está connosco, da Coruña, pero 13 anos votou no Uruguai. 13 anos, 13 anos que non son poucos. Creo que nos están chamando de chantada. Imos falar con Patricia. Patricia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Estánme dicindo que facedes doce de leite na fábrica na que traballas ti. Pois sí, facemos dulce de leite aquí en Chantada Sí. Que pasada. e moi contentos, a verdad. e creo que incluso está fundada por alguén do Uruguai, non? A fábrica, pode ser? Pois sí, un dos meus xefes pois é uruguayo. Claro, a mellor gustaba meterlle o doce de leite ao postre que está facendo, aos alfajores que está facendo a nosa querida Estefanía. Bueno, contanos, non sei se vos aí na fábrica, xa que o xefe é do Uruguai, se vos fala moito da comida que ten el no seu país ou non? Sí, a verdade é que sí que nos fala moito pois das comidas típicas de aí. Que guai. Pero bueno, a maior parte que nos fala é do dulce de leite, que a ele é o que máis lle gusta. Sería capaz de almorzar, comer e cear doce de leite, non? Seguro que sí, seguro que sí. Mira unha sí. cousiña. Quero que vexes como lle están quedando os alfajores a Estefanía Colmeiro. Estefanía, creo que os queres levar ao forno, non? Sí, crees ben. Creo bastante ben. Mira, fixadevos que alfajores tan chulos. Patricia, ti probáchelos algunha vez? Vamos ao forno mentras tanto. Ti probáchelos algunha vez, Patricia? Sí, a verdade é que sí. Moi ricos, por certo. Moi ricos, Estefanía? Tes un Sí. nivel alto, Teño un nivel alto. Tes un nivel Seguramente che gusten os meus. Bueno, Patricia, por moitísimas grazas por chamar, un bico moi grande e a seguir facendo dende Chantada para o mundo moito doce de leite, vale? Moitas gracias a vos. Veña. Veña, Chao. Chao. Pois ti non o sabías, pero Uruguai naceu como país en 1825 e os primeiros galegos pois non tardaron en atopar ali outro fogar lonxe da casa, sí? Ali á beira do Río da Prata aínda hoxe vivides máis de 40.000, sen contar descendentes e ascendentes que todos os días nacen nenos. Por aquelas latitudes comeza agora a primavera, así que a vos seguro andarán argallando fantásticas parrilladas con esas maravillosas carnes que os fixaron tan famosos, ou pratos de pasta, queixos, sobremesas. Se aínda non probastes os alfajores, xa vos aviso, ides ser os máis felices grazas a este bocado. E se tedes pouca fame, pois probade o seu mate. Ali é a bebida nacional. Como sempre, lembrade que as nosas fantásticas propostas estarán nas nosas redes en @avoltascoprato no noso Instagram. E tamén vai estar a milanesa de Xulio, que lle teño unhas ganas de hincalo dente. Bueno, que isto vai ser moito, Hoxe sí, porque además sabes que son tamén moi de carne. Entón, bueno, hoxe estou encantado neste programa. Mira, chega xusto a tempo, xa está empanadiña, e teño aí, como biche, 3 palillos para evitar que se salga o queixo. Hola! E o aceite, que ten que estar quente, pero tampouco superquente, porque non queremos que se nos queme, porque vai ir ao forno. Mais ou menos Vai ir teno rapiñar, vale? nunha vitrocerámica ao 7,5, 7,5. Sí, está ao 7. Vale, 7. Está ao 7. Mira, e por outro lado, aquí temos xa casi lista de todo a nosa salsiña de tomate, que xa está rectificada con azucre, sal e pementa. E agora vamos a botar un poquinho de tomillo. A mí gusta botarlle así contra o final, porque aromatiza máis, vale? Romeu, non é iso Romeu, que é? Tomillo, romeo, unhas folliñas de romeo, Que rico e un poquinho de alfábega tamén, vale? Así temos unha milanesa, o sea, unha salsiña para a milanesa chea de sabor, e salesonos un pouco do Mira, tomate xa normal. é increíble, o das ervas aromáticas é increíble, porque entrar en cheira, contacto co calor, verdad, coa calor... E xa recende. E xa recende, é unha pasada, é unha pasada, Ves? sí. Mira. Bueno, traes unha proposta moi interesante, E aparte é super rica, é destas que nos gustan a nós para despois mollar pan.
Esto, cos huevos fritos por encima. A cabalo, Vale, esto va- a cabalo imos nós. Mira, e agora... Acabaremos a acabar nós despois deste programa. Mira, Sí, sí. simplemente un pouco doradiña, como ves. Ajá. Despois vamos a colocar sobre ese papel absorbente para que non teña exceso, para quitar o exceso de grasa. Buah, qué pasada. Pero que interésanos que o centro esté sin cociñar, porque despois no forno senón quedaría no seca. Claro, o que Entón, queres así vai é que quedar. quedes en cociña e despois que se derreta ben dentro o queixo, non? eso, Ai, eso, que ben. Pois eso mira, pregunta de concurso. A ver. Como se chaman as milanesas que fai don Xulio Mato? Napolitana. É moi fácil, eh? Se din a cabalo, porque vai Tamén, levar o huevo, tamén che vale, vale, vale. pero a resposta é napolitana, Napolitana. vale? Milanesas Napolitana. a napolitana. 664-483-449, chamade, porque temos 50 euros e se queredes que cheguen ao Uruguai, bueno, podémoslo intentar tamén, a ver se cheguen os 50 euriños. Chamade a voltas co prato. Forno de Estefanía Colmeiro, alfajores que queren seguir. Estefanía, quero sacar, non? Por suposto, gañotas. Quero velos, quero Despois- velos. Vírate pa diante, mostrallos a Galicia. Bueno, esto, mira, a despaciño, Estefanía, a despaciño. Como recende, cañotas. Ay, qué maravilla, Comida de deuses. Bocado de Deus. Bocado de deus. Sí, sí, sí. E Que agora, pasada. xa puxen aquí para que sexa máis sinxelo, Sí. Nunha manguiña o que é o doce de leite. Que E rico. vamos a virar as galletas para enchelas, rechealas, claro. enchelas, efectivamente. Mira, Qué si guai. queres, Sí. podes tocar unha. A E ver. mira, non se suave, Sí, sí, suave. Suave. Vale. A modiño. Sí. Cañotas, ten tino co que fas. Ten tino. Fai as cousas con cariño. Ah, claro, porque están esponxosas, o que Ves? decía- Ah. Que guai. Claro. Eso era o que quería que viras. Que sí, que o sí, que que comentaba un pouco Santiago. Sí. Que Vale. guai. E Buah. o recheo normal é o Esa doce de... rachou un pouco. Rachou un Pero bueno, non pouquinho, pasa pero tamén era a miña primeira. O meu primer alfajor. Dicía Outro Santiago que non pouquiño tiñan que máis. triscar por dentro. Pois eu creo que estas non van Claro. triscar, Fixados O que que pasadas. decía. Son preciosas, Bueno, preciosos os alfajores. Buah. Sí. E E por agora, dentro mira, con vouche doce de leite. rebozar xa unha para ver. Ai, con Vamos a rebozar coco esta relado. con coco. Ai, ai. A ti gustache o coco? Sí, Bueno, que non che gusta a ti, non? nada. Nada. Eu Todo. creo, o fígado encebolado, creo que é o único que non me gusta. Esta vou a facer con coco. Buah. Agora vouche facer esta. Bueno, por favor, vamos a dar un aplauso a Estefanía Colmeiro, porque, a ver, señoras e señores, que auténtica maravilla, Un Isto vai estar acabado de boísimo, azúcar boísimo. moído. Moi sinxeliño. Boísimo vai e estar xa verás que isto. bocadiño. E aí É teño verdad. xa neste caciño un pouco de chocolate Mira. para facer un con un acabado un pouco A ver, máis... bota chocolate por riba porque quero ver ese chocolate, Estefanía, por favor. Quero ver ese chocolate. Mira que chocolate ten aí, Estefanía. Mira que chocolate que se está derretendo. Alfajores de 3 tipos imos facer hoxe, Con cal te quedas, cañotas? É que quero probar os 3. Cando os probes xa veremos. Xa veremos. Non sei se habrá para tantos, A ver. A ver, o chocolate, Bueno. así... Bueno, Estefanía está a bo nivel. Eu creo que hoxe o equipo técnico do A Voltas co Prato vai acabar en menos de 2 minutos con todo o que temos aquí. Imos con Xulio Mato, veña, vamos alá. Xulio. Cañotas, que? Gustan as receitas hoxe? Boa, hoxe xa se me nota, non? Mira, eso teño un Xa se me montón. nota, teño o sorriso perenne, permanente. Pois mira, sigue sorrindo. A ver. Aténdeme. Mira, milanesa, tomate, un poquinho de xamón, Buah. e como che dixen, a mozzarella. E isto ten que ir ao forno porque en cuestión de segundos ten que me gratiñar. En poucos minutos é simplemente gratiñar porque está casi feito, vale? Vamos a ver. Que teño que ir ao forno, cañotas. Acabades de ver isto. Cañotas, forno. Leva milanesa, a salsa. Leva por riba o xamón asado, cocido. Xamón cocido. E por riba a mozzarella. E agora vamos O ya. sea, isto é E agora unha maravilla. forno a E ao 200 graus co gratinador, vale? Mete, por favor, no forno. Meto. Mete no forno. E mentras vou facer o cabalo, que se non Esto- pilla motoro. Vamos. Isto é unha maravilla. A ver, Fina de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois moi ben. E vos? Nós moi ben, aquí xa ves, cociñando e ten unha pinta maravillosa todo. Por 50 euros. Pois Como, sí. como se chaman as milanesas que fai Xulio? Milanesa napolitana. Moi ben. 50 euros, que marchan para Vigo. Un bico moi grande, gracias por chamar. Gracias a vos. Chao, ata loguiño. Chao. Xulio, marcho como unha chispa
co público da Voltas co Prato. Veña, Moi ben. ala, vamos alá. O Mudo Centella. Un aplausiño, ora, un aplausiño, aquí, un aplausiño. Moi ben, moi ben. Que guai Uruguai, eh? Que guai Uruguai, que guai. Unha exquisitez de país. Mira, vasme desculpar, porque eu sei que hoxe ti eres o convidado, pero temos unha rapaza aquí que veu da Argentina, Pois sí, xa escoitei. que ven para quedarse en Galicia e que ademais é super fan do Voltas co Prato. Como te chamas? Marisol. Marisol. Temos que dar un aplauso. Dale un aplauso a Marisol, por favor. Grazas, graciñas. Benvida, eh? Benvida. Nada, nada. Moitas gracias. Estuve Nada. contando que ás veces incluso trasnoitabas pola diferencia horaria Sí. para ver o Sí, Voltas es co un, Prato. sí. Era un follón, digamos. Era un lío. E intentou chamar para gañar os 50 euros. Sí. Y me atendió otra persona. Pues claro, No, no es. Pero marcaba 0034. No, Claro, claro. no era. Me En decía, una no, manera. una vez me iba a decir algo y digo, no, corté, no llamo más. Por moitísimas gracias por vir No, e gracias por vir ao programa tamén. a ustedes. Vale. A usted me encantó cuando estuvo Julio de conductor también. Tamén, Lo verdad? felicité también. Que crack, Es un Xulio crack, Mato. un Pois crack. moitas gracias aos dous por estar connosco, vale? Un placer, encantado. Vémonos agora, Veña, un aplauso para os dous que están aquí Venga. connosco. Xa está, Xulio. Xa está. Creo que Estefanía quere mostrarme algo, porque mira. Eu quero che mostrar os meus alfajores. Está soando un tango tamén, que nos encantan os tangos en Sudamérica, Alberto Mastra, un auténtico artista. Morreu creo que no 75 ou no 76, se non me trabuco. Pero é un Eu dos... sempre te vin bailar reggaetón, pero tangos ainda ningún. Ainda non. Ni me vas ver, Ni me vas ver. Pero bueno, tamén sei un pouco de música. É así. Alfajores, por aquí, que temos, de tres tipos. Efectivamente. Con doce de leite, con reladura de coco e con chocolate. Que vamos facer Moi hoxe aquí? sinxelos. O único, cando saquemos do forno, tamén deixar enfriar a galleta. Porque se non pode che triscar Porque como está te así romper, un pouco non? quebradiza, Claro. pola manteiga, o que Sí, sí. decimos. Bueno, estamos vendo as dúas cousas na casa porque creo que Xulio Mato xa sacou do seu Home, forno Se tengo que esperar por ti. a súa queridísima milanesa. Mira, Tens que esperar por mí porque é así, Xulio. O ovo está a cabalo. Me ca. Está a cabalo entre queimarme ou Mira, non. no, xa está, mira, ese xa está a cabalo, este vámoslo poñer. Así que, chachán. Bueno, outro aplauso tamén, grande, merecido. Para este Estou moi hombre, contento, para Xulio Mato, Moitas gracias, señoras. Estou moi contento con esta receita. Oiches, Santiago sí que ten que estar contento. Ah, non sei. Porque eu vai espero que sí. volver á súa adolescencia. Eu espero que sí. Gracias Espero que a lle ti. guste. Chamámolo. Sí. Veña, Santiago, por favor, levántate, ven probar o a Voltas co Prato. Un aplauso para él. Ven por aquí. Pois. Xa nin che vou deixar parar a velo. Nin che vou deixar. Xa Vente lo por aquí. vale. Vamos a ver. Vente por aquí. Guau, qué bonitos. Ponte aí na zona de probadores. Por ali detrás, Santiago. Ai, Santiago. Cando queiras podes empezar a probar as dúas receitas ademais que pediches, Solo cabe felicitar aos cociñeiros, Claro que a sí. la señorita, ao señor. Por veña. Santiago. Esta é unha sinfonía perfectamente interpretada. Pois dalle, veña, a probar cando queres, porque tens que dicir que engaña. Mientras tanto, que levan dentro os alfajores de Estefanía? Que levan dentro, Que 12 levan? de leite. 664 48349, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Que levan dentro? 12 de leite. Moi ben, aí está, 50 euros. En xogo. Xusto, Beatriz de Santiago, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Rapidiño, que levan dentro os alfajores de Estefanía? 12 de leite. 50 euros que marchan para Santiago. Moi ben, moi ben. Un bico grande, gracias por chamar, Beatriz. Chao, chao. Aló. Chao. Manu, Santiago, probaches, non? É que imos na llama neste programa, vai rapidísimo. Nunca Vai mellor de dito. maravilla. Bueno, xe queríamos lembrar un pouco a Uruguai, porque a verdade é que temos moitísimos vínculos en Galicia cos uruguayos e cas uruguayas. E Santiago veu aquí traendo dúas receitas pois moi coñecidas dele, así que Santiago, dime... Espera. Non me Dime... estás metendo un apreto. Xa. Pero Están os dous perfectamente. que engaño a Voltas co Prato. Vamos, si a señorita me disculpa, Tranquila. por favor. Sí, Don Xulio Mato coa súa milanesa espectacular. Sí, A milanesa, non contaba, fixademos que cara, sí, no, está moi bonito. Non contabas, non contabas. Moitísimas gracias, Santiago. Un placer, un saludo para todos amigos e familia que teño en Uruguai, Argentina bonito, sí. e polo mundo. Qué bonito, Así que pois
O saúdo, tamén nos sumamos nós ese saúdo para toda a Galicia exterior. Señoras e señores, vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato aquí na Galega. Queden fora Galega. Chao. Ata mañá.